Non queremos gañar estas eleccións polos nosos erros. Non queremos gañar estas eleccións polos erros dos adversarios. Non queremos gañar as eleccións simplemente porque eles o fagan mal. Non queremos gañar as eleccións simplemente porque eles non sexan capaz de ter un proxecto ilusionante. Nos queremos gañar democráticamente e limpiamente estas eleccións por ser o partido máis votado, por ser o partido con máis propostas, por ser o partido con máis ideas e por ser o partido, en definitiva, que máis se parece a Galicia.